no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. O Servizo Marítimo da Garda Civil, en colaboración co Servizo de Inspección Veterinaria de Gardacostas da Xunta de Galicia, procedeu a inmobilizar máis de 150 toneladas de cigalas sen trazabilidade, nin as correspondentes garantías sanitarias. Trátase da segunda fase da Operación Pinza, na que se interviron outros 45 kilos de marisco a principios de xullo. Tras ter novos indicios da comercialización de cigala ilegal, os axentes procederon á inspección dunha empresa de distribución de produtos pesqueiros con base no Porto da Coruña, onde se inmovilizaron máis de 800 caixas de cigala cun peso de 2 toneladas, posto que carecían de documentación algunha. Dado que a mercadoría procedía dunha empresa conxeladora, os axentes procederon á inspección simultánea das súas instalacións, onde atoparon máis de 700 lotes de cigala cun peso de 153 toneladas, que tamén foron precintadas. No rexistro localizaron tamén máis dun cento de sacos de antioxidante para a conservación de crustáceos, cantidade moi superior á necesaria para a actividade da empresa. Por esta razón tomaron mostras do marisco conxelado que foron remitidas ao Laboratorio de Saúde Pública de Galicia. O valor total da mercadoría inmobilizada pode ascender aos 4,5 millóns de euros. A operación continúa aberta dada a gran cantidade de marisco por inspeccionar en difíciles condicións de traballo, xa que se atopa no interior de cámaras frigoríficas. Polo momento levantouse acta da denuncia ao responsable da empresa e procedeuse tamén a denunciar a un transportista de Guipúzcoa que foi sorprendido descargando cigala sen documentación nin facturas de compra nas instalacións da conxeladora. Negociación difícil a que se plantexa en Bruxelas para conseguir a eliminación dos TAC para as especies de augas profundas que propón España. A falta de informes sobre o estado do recurso dificulta a toma de decisión sobre especies de gran importancia para a flota galega como o llomol. Se trata de unhas pesquerías das que temos poucos datos científicos, como consecuencia, claro, de que son especies de augas profundas e, polo tanto, é difícil facer investigación sobre elas mesmas, pero que tamén, apelando á necesidade de impacto social, económico e ambiental, ver a posibilidade de non facerlle moito dano ao sector que se dirixe a estas actividades pesqueiras. Nos, dende Galicia, xa lle comentamos ao ministro e así o fixemos constar no documento que se lle aportou no Consello Consultivo da semana pasada, a intención é que estas especies das que hai, en teoría, moi pouca afectación pesqueira, que se supriman do sistema de taxe cuotas, sexan consideradas bycatch das pesquerías principais. Entendemos que non afectaría o estado da población das diferentes especies e, de non conseguilo, pois que se hai que facer unha reducción, esta reducción nunca vai a máis alá do 15%, como vimos propoñendo tamén nos Consellos de Ministros de taxe e cuotas de decembro, non? A postura de España incide na escasa relevancia das capturas accesorias que poden funcionar como especies de estrangulamento, esgotando as posibilidades de pesca da flota. Que entendemos que non é preciso manter este sistema de taxe cuotas para unhas especies que realmente poden funcionar como especies de estrangulamento, non? E sería pois ir en contra dos principios da política pesqueira común, que cando a aprobamos o que se manifestaba era que a política de descartes non debería de impedir a actividade da flota, non? Polo tanto, temos que entre todos ser capaces de buscar solucións para evitar que existan esas especies de estrangulamento. Durante o Consello abordouse tamén a necesidade de flexibilizar os mecanismos de execución do Fondo Europeo Marítimo e da Pesca, que afecta a todos os países membros. As 6 confrarías que integran Rañeiros da Ría teñen grandes expectativas na xestión propia para recuperar a produción. As expectativas que están postas no libre marisqueo son altas porque as ganas que temos de que isto mellore son moi grandes.
A nosa idea é intentar recuperar a produción, iso é o principal, porque vemos que ano tras ano isto estaba deixado na man de Dios, e non víase que cada ano íbamos a menos, e os mariñeiros das o caso que está marchando para Noia ou para Ribeira para poder vivir un pouco no inverno, que é o que nos falla aquí no resto das cofradías. A principal novidade reside na duración da campaña, posto que Rañeiros aposta por prolongala ata abril, coa posibilidade dun peche temporal tralo Nadal. O que cambiamos no plan de gestión, puxamos un mes a maiores, puxamos abril, o cal a Consellería non estaba. Puxamos un mes máis por o tema de que se vemos que é viable cerrar a finales de enero, principios de febrero, e poder facelo polo tema de que os precios en esa época baixan moitísimo e sería unha tolería sacar o recurso moi tirado de precio e por recuperalo que é en abril. É un dos cambios un pouquiño máis significativos que fixemos, pero xa che digo que é o principal é intentar recuperar a produción, unha boa vigilancia e unha boa regeneración sobre varias zonas que son zonas as cales xa estaban concretadas por todos os patróns, que son as zonas que exigíamos os patróns da ría á Consellería para que regeneraran. A Consellería dispón ata finais de ano para determinar a viabilidade deste plan de xestión e valorar tamén outras propostas presentadas como os plans específicos de Carril e Vilaxoán para os lombos do Ulla. Pensamos que o normal sería que estuáramos todos xuntos. Isto xa se falou na Consellería, cunha reunión coa Conselleira, o cal había unha maioría que queríamos un reparto, pero que iso tiña que ser por unanimidade, o tema do reparto. Ao non haber unanimidade, aconsejonos facer un plan de gestión. Plan de gestión, había cofradías que non querían, outras que sí, e ao final chegamos ao punto de xuntarnos unhas 6, falamos cos socios, os socios aceptaron esa proposta, e intentar nos ir a facer esa gestión. Eles decidiron pola súa parte facer unha gestión de unhas zonas en concreto, como poden ser outras zonas e como poden ser os lombos do Ulla, pero, bueno, nós sempre estamos abertos a que se unan e intentar de que isto levalo entre todos, porque non queda outra. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. O alcalde Santiago Freire informou da xuntanza mantida con Portos de Galicia de cara á consecución dun novo aparcamento público na zona de Labarta. Segundo explicou o propio rexedor, o obxectivo non é outro que poder habilitar máis de 120 novas prazas de estacionamento na zona. Unha superficie que agora está con zahorra e non é utilizable como estacionamento, sí que se utiliza para a instalación de chiringuitos durante as festas de San Bartolomeu ou as festas de San Marcos, pero que se pretende que se faga unha pavimentación en aglomerado, que se delimiten as prazas de estacionamento e ao mesmo tempo que ese estacionamento quede conectado co aparcadoiro do Mercadona, de tal xeito que facilitaríase tamén a entrada e saída a través do parking do Mercadona, daría unha solución de proximidade cerca da estación de autobuses, cerca do paseo marítimo e tamén cerca incluso do propio parking da rúa Xuiz Falcone, de tal maneira que, sobre todo en días de actividade comercial intensa, os xoves e domingos e demais, pois que haxe unha resposta de ampliación de prazas con respecto ao que hai na actualidade. A actuación sumaríase tamén a ampliación e mellora da superficie do ecoparking, onde o goberno local quere emprazar unha zona para o estacionamento de autocaravanas, algo no que xa levan meses traballando. Se está facendo paralelamente unha xestión con portos que supoña que na zona onde está o ecoparking se habilite unha serie de prazas para autocaravanas, se ampliaría a sección dese ecoparking, de tal xeito que se complementaría a oferta para autocaravanas que hai na localidade. Neste momento hai un implantado na zona do Eroski da Barquiña, pero é conveniente pois liberar superficie para este tipo de servicio máis próximo ao casco histórico. O alcalde Santiago Freire anunciou a adxudicación das obras de construción do novo inmoble para o Museo do Mar.
Cun orzamento de 564.000 euros, a actuación que será realizada pola empresa Construccións Iglesias Mera virá dar resposta a unha bella demanda da veciñanza. Entendemos que esta era unha bella demanda e que este colectivo leva feito un importante traballo ao longo dos últimos anos de promoción, de difusión dos distintos elementos que compoñían ese Museo do Mar Antigo e, por tanto, esperamos que unha vez que este rematada esta obra, pois teñan unha resposta axeitada á súa pretensión. O proxecto acumulaba unha demora importante debido ás actuacións de protección necesarias ante o descubrimento dos restos da antiga muralla, que fixo que houbera que sometelo a consideración de patrimonio en varias ocasións. Esta licitación retrasouse durante moitos meses como consecuencia das distintas autorizacións que hubo que tramitar ante patrimonio e tamén como consecuencia desa excavación e dese control arqueolóxico que hubo que facer nesa zona. O novo inmoble suporá tamén unha importante mellora no aspecto da fachada marítima da vila. Contará cunha superficie total construída de preto 2.200 metros cadrados, con planta baixa, dúas plantas altas e unha baixo cuberta. Esta actuación que se vai a desenvolver ao longo dos próximos meses vai a supoñer que na planta baixa do edificio se poida recuperar e poñer en valor eses vestixios da antiga muralla de Noia. Esa planta baixa, digamos, tería unha finalidade museística máis vinculada ao que a posta en valor da muralla e a exposición arqueolóxica. Na primeira planta, na segunda e na baixo cuberta do edificio, pois sería a exposición do Museo do Mar. Eses elementos que serán seleccionados por parte da directiva, do presidente da entidade e da directiva, seleccionarán aqueles elementos da totalidade deles que teñen para expoñer e configurar o contido dese museo. Dende o Concello apuntan a que, de cumprirse os prazos establecidos, o edificio podería estar xa operativo no próximo verán. As obras de remodelación e ampliación do Museo do Mar Nollés serán financiadas grazas a un acordo entre tres administracións: Concello, Deputación da Coruña e Xunta de Galicia, a través do GALP Costa Sostible. A modificación do Plan Xeral de Ordenación Municipal permitirá incluir a todos os paseos marítimos xa construídos, así como tamén a aqueles que aínda non foron executados. A iniciativa xurdiu a raíz do problema que o Concello tivo con boa parte dos propietarios dos terreos afectados polo proxecto de construción da senda litoral en Castiñeiras, que inicialmente estaban a favor da obra, pero que unha vez que se aprobou botáronse atrás e mostraron o seu rexeitamento coa actuación, presentando ademais un recurso de reposición. Coa medida acordada en pleno, que se pretende seguir avanzando nesta obra para que sexa esta corporación ou unha futura a que negocie con costas para levala a cabo. O que aprobou o pleno foi incluir os paseos que no futuro van a ser prioritarios para calquer corporación dentro de o que é o PEXON, o Plan Xeral de Ordenación Urbana, e a partir de aquí, pois que se podan ir desarrollando eses proxectos, non? Aínda así, o alcalde recoñece que a súa intención non é outra que a de chegar a ese acordo cos veciños, sen ter que recorrer a outros métodos, como é o caso da xustiza, para recuperar a servidume deses terreos, nos que poder desenvolver a actuación. De todas formas, eu lle teño manifestado aos veciños que a nosa prioridade é poder chegar a un acordo con eles sin ter que recurrir pois ás corporacións do futuro a ningún método que non sea o do propio diálogo. Eu creo que temos posibilidades de chegar a acordos e, polo tanto, pois espero que en próximas datas nos reunamos cos veciños, cos seus representantes legales e poder chegar a unha redefinición do proxecto que tiñamos e poder ir facendo eso sin a necesidade de que definitivamente houbera ese cambio, non? O auditorio de Rianxo quedouse pequeno para acoller o gran número de asistentes á xornada Muller e Medio Ambiente na Ría de Arousa, organizada este sábado pola Asociación de Mulleres do Mar de Arousa en colaboración coa Deputación da Coruña. Ante un público eminentemente feminino, numerosos relatores abordaron o peso específico da muller no sector pesqueiro, con cifras que, tal e como apuntou o presidente da Deputación, non deixan lugar a dúbidas. Visibilizar o traballo e as necesidades e os retos de futuro
que ten un sector que Galicia move 100.000 persoas, das cales 20.000, como decía a técnica que falou a toda agora con unha ilusión tremenda, superando os 20.000 nese porcentaxe. Unha, ademais, característica importante no sector que dá acollida máis que ningún outro sector ao emprego feminino e que evita un desemprego que xa de por sí a nivel nacional superou no ano 2017 o 19,6% de desemprego femenino, 4 puntos por riba do que o desemprego masculino. A segunda parte da xornada centrouse na educación ambiental con charlas sobre o papel das microalgas ante a contaminación química ou a incorporación de prácticas sostibles que reduzan os descartes e os residuos na pesca. O vosso traballo sexa aínda máis visível do que realmente é, un absoluto placer ás veces despertarse, entrar na xornada de traballo e ver a todas as mulleres nos bancos marisqueiros daqui de Rianxo, por exemplo, que esa escea que oxalá se produza e que poidamos entre todos evitar que outras esceas moito máis feas como as que vimos aí de contaminación por plásticos, por depuracións insuficientes, por verquidos, sentinazos que se fan á rúa, que cada vez sexan menos e que deixen o paso a unha ría o máis productiva e que deixemos a nosa ría e a vos medrar con ela. Houbo tamén un espazo infantil para nenos maiores de 6 anos con obradoiros sobre fauna mariña. O remate da xornada, o presidente da Deputación comprometeu a súa colaboración para seguir a desenvolver este tipo de encontros co tecido produtivo, co fin de seguir avanzando cara unha pesca sostible. Acompañando a ilusión das amigas da asociación e facilitando encontros deste tipo, que espero que sexan absolutamente prácticos e productivos, e que isto simplemente seña o inicio dunha boa amistade entre a Deputación da Coruña e a asociación e o tecido productivo do mar e as mulleres que se dedican a ele. Por nosa parte, que saibades que tedes todo o respeto e apoio absoluto de todas as forzas políticas na provincia da Coruña e de todos os veciños e veciñas, máis de 1.200.000 persoas que admiran o vosso traballo no día a día. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.